Señora conselleira, non sei de que nos ven a falar aquí. Dende logo dicir que non se ten producido ninguna merma, cando cada vez hai menos profesionais traballando nos centros de orientación familiar, a mí sí que me parece unha hipérbole, señora conselleira. Dende logo, pensar que os mismos ou menos profesionais van a poder desenrolar o mismo traballo ou máis carga de traballo, vamos, pensar que a carga de o tempo, perdón, o horario de traballo é un chicle. E non é un chicle, señora conselleira. As matronas, aparte de atender o traballo que xa tiñan de antes que atender as mulleres embarazadas, teñen que atender agora, ademais, todo o traballo que vostedes derivan deses centros de orientación familiar. As citoloxías, as consultas para os anticonceptivos, etcétera, etcétera. Dende logo, nos pensamos que eso non é unha boa política en saúde sexual e reproductiva. Pero mire, é que ademais non había xa COF para toda a totalidade do noso territorio. E a falta de matronas é un problema que leva dándose xa moitos anos. Vostedes non están a facer absolutamente nada. E aparte disso, pechar os COF, señora Mosquera, vostedes lle parecerán de outra época, anacrónicos e o que queira. Pero é eliminar un lugar onde os profesionais se iban a formar. É eliminar un lugar onde se administra métodos anticonceptivos que non se ponen na atención primaria, bueno, onde hai psicólogos e psicólogas e onde hai traballadores e traballadoras sociais. Polo tanto, os seus recortes, que si os hai e que os continúa a producir, o que están facendo é unha merma na calidade asistencial para atención á saúde sexual e reproductiva. Repito, na mesma liña da súa contrarreforma, que non sabemos se van voltar a ela despois do 25 de maio. Esperamos que volten a ela en verán para intentar collernos a todas despistadas. Por que? Porque se presentan agora, obviamente, perderían votos, porque ni siquiera nas súas fileiras se poñen de acordo entre apoiar ou non esta contrarreforma.